Bueno, pues nada, Sanxenxo unha vez máis está aquí en Madrid, collendo en este caso pois 10 bandeiras de calidad das playas, máis un porto deportivo Juan Carlos I, a verdad que estamos na punteira, non? Recordar que Sanxenxo é o segundo ayuntamiento de toda España con máis de calidad despois de Madrid, con 36 distintivos entre privados e público, e estamos moi satisfeitos. Me preguntaban fai un rato por que estaba alto o aluguer en Sanxenxo, e esta é unha proba, non? Porque Sanxenxo aproba pola calidad, pola prestación de servicios, e por eso se manteñen este nivel alto de alugueres, non? A verdad que estamos moi satisfeitos, seguimos apostando duramente pola calidad, porque xunto coas 12 bandeiras azuis que ten Sanxenxo, pois xunto coa boa promoción a nivel nacional e internacional que se está facendo, pois están logrando estes óptimos números de ocupación que Sanxenxo cada ano vai incrementando, non? Isto non é fruto da casualidade, sino un bo traballo de fondo, non? E, por lo tanto, pois Sanxenxo vai a seguir traballando nesta línea, porque se auguran pois uns bons tempos para o turismo, fruto desa base de bo traballo que se está facendo desde o Concello de Sanxenxo. Moitas gracias.